para completar a moción, porque había unha emenda que non entrou a tempo por parte do Bloque Nacionalista Galego e co cal nós tamén estábamos de acordo, que era a solicitude de dimisión do presidente da Deputación, do presidente da Federación Galega de Fútbol, de Rafael Louzán, que foi, previamente condenado por prevaricación 7 anos e inhabilitado cando era presidente da Deputación xustamente por prevaricar no campo de fútbol de Moraña, e estaría ben tamén saber cal é o posicionamento desta corporación, porque o que fixo Rubiales é moi evidente, ainda que de primeiras non todas as persoas o tiveran claro, pero o que fixo Louzán estes días apoiando de primeiras a Rubiales e solo retrocedendo cando xa non tiña marcha atrás, sería tamén positivo coñecer a opinión do concelleiro de Independentes Pontareas, amigo confeso e discípulo de Rafael Louzán, sobre as actitudes do... Amigo confeso, conocido confeso de Rafael Louzán, cale Señor Freitas, non... Cale a opinión, porque un dato para resumir a barbarie que se vive no mundo do fútbol en xeral e en particular na Federación Galega de Fútbol, na súa xunta directiva, se pode consultar na súa página web, de 14 persoas, 13 son homes e unha é muller. Esa é a desigualdade real que existe nas nosas federacións, e o que fixo Rafael Louzán estes días non ten nome. Desde Pontereas en Común, igual que a Marcha Mundial das Mulleres, tamén solicitamos a dimisión de Rafael Louzán. Por nada máis, e sí que simplemente para rematar, agradecer que o Partido Popular se sume a estas iniciativas, pero tamén agradeceríamos que o Partido Popular non pacte coa ultradereita negacionista da violencia machista en Castilla-La Mancha, en Extremadura, en Baleares, en Madrid e en todos aqueles lugares onde está pactando para negar a violencia de xénero, porque eso a un servidor público que dá aulas nos fai moitísimo dano e nos costa moitísimo rachar coa violencia machista estrutural que vivimos e que siguen, desgraciadamente, sufrindo as nosas compañeiras.